A noite deste xoves en Sanxenxo deixou un suceso tráxico que fai temer pola vida dun mozo de 18 anos. Os feitos tiveron lugar neste edificio da Rúa de Madrid de Sanxenxo. 8 mozos gozaban dunha xornada festiva nunha das vivendas do primeiro piso, cando por motivos que aínda se descoñecen, a varanda cedeu provocando a caída de 4 dos mozos ao patio de luces. A pesar da rápida intervención dos equipos de emerxencias de Sanxenxo e da policía local, o delicado estado de saúde de algún dos mozos obrigou os profesionais a trasladalos aos hospitais da contorna. O máis grave, un mozo de 18 anos permanece ingresado no Hospital Clínico de Santiago na unidade de cuidados intensivos en estado moi grave. Outros dous, ambos de 19 anos, foron trasladados ao Hospital de Montecelo, en Pontevedra. Un está ingresado por un traumatismo cranoencefálico leve e o outro sofre varias fracturas costales. O cuarto ferido foi dado de alta tras recibir asistencia no Centro Médico de Baltar. O suceso deixa conmocionado a todo o barrio. De feito, os veciños non quixeron facer declaracións. Fora de cámaras si confirmaron que escoitaban a música que proviña da vivenda, pero que non se decataron da caída ata que chegaron os efectivos de emerxencias. De feito, ante a gravidade, foi necesaria a presencia da ambulancia medicalizada de Baltar e de 3 ambulancias asistenciais dos bombeiros de Ribadumia e da Garda Civil. No lugar dos feitos, estivo esta mañá a Policía Científica traballando para recadar toda a información posible e esclarecer o acontecido. No patio de luces aínda se podían visualizar as consecuencias do grave incidente. Ante o acontecido, membros do goberno local se trasladaron ata o inmoble para coñecer de primeira man o estado de saúde dos afectados e para asegurar que non se provocasen máis danos. O arquitecto municipal e xurídico revisou o resto de balcóns do inmoble para comprobar o seu estado e prever novos derrubes. Aínda así, o Concello requirirá á comunidade de veciños que realice unha inspección xeral de todos os balcóns, a pesar de que o edificio conta con tan só 34 anos. Desta forma, quérese velar pola seguridade e evitar máis incidencias. Viñamos aquí cos técnicos municipales, co arquitecto municipal ao frente, para revisar non solamente o balcón que lamentablemente cedeu, senón todos os demais, que hai varios balcóns igual que ese, para ver se houbera que desaloxar o edificio ou non, ou é unha tanto. O arquitecto que dice que non fai falta desaloxar o edificio, pero si o que fai falta é revisar todo o balcón. Dende o Concello tamén quixeron mostrar o seu malestar polo acontecido e desexar que os feridos poidan recuperarse.